A Cámara de Comercio de Vilagarcía, Vigo e Pontevedra organizou este mércores en Vilagarcía a súa primeira feira de emprego presencial. Un evento que foi un éxito e dende as 9:30 da mañá que abriron as portas, numerosas persoas achegaron a presentar os seus currículums. Mostrarnos como empregador, que nos teñan en conta e despois, bueno, xente que non se achega ou non nos conoce está achegándose hoxe aquí e bueno, con perfiles que nos poden axudar no futuro a seguir crecendo. Obviamente axúdanos a cubrir todos os procesos que temos abertos. E o que che comento, se me ven unha persoa pois cun perfil para o que eu estou buscando, pois xa aproveito para comentarlle un pouquiño a oferta para ver se lle podería encaixar, quedo cos seus datos persoais para despois poderlle facer unha entrevista e comentarlle máis en detalle. Es algo bastante interesante, un poco estamos viendo que hay mucha variedad de gente, tanto gente muy joven, gente adulta y un poco de todo, y la verdad que estamos viendo que hay muchos perfiles diferentes. A feira é unha oportunidade para demandantes de emprego e para as propias empresas. As persoas interesadas contactaron directamente coas empresas. Pues bueno, supone una oportunidad que no encuentro en ningún otro sitio. Es decir, yo puedo entrar en una empresa, ofertarles mi currículum, pero no tengo garantías de nada. Y aquí ya es gente que está pues abierta a, bueno, por lo menos a una entrevista, ya no a. Moi boa oportunidade de darte ver as diferentes empresas, tanto ETTs como fábricas, etcétera. Y me está siendo muy difícil encontrar trabajo. Y bueno, y esto es una opción de poder entrar en todas las empresas ETT para darme a conocer y poder encontrar así trabajo. Para as empresas é unha oportunidade de atopar a traballadores con diferente formación. Perfiles administrativos para seguir este crecemento que estamos tendo e, bueno, tamén na parte logística do almacén. Sobre todo, o que máis necesitamos, administrativos, xente para fábricas, que a verdade é que hai moi pouquiña, bueno, xente para hostelería, que che vou comentar que isto está a orden do día, e despois tamén algún perfil máis, pois para contabilidade, xente para oficinas tamén. Todos los departamentos, tenemos el departamento de finanzas, de calidad, de producción, I+D, y la verdad que hay candidatos muy interesantes, la verdad. Polo auditorio de Vilagarcía pasaron numerosas persoas de diferentes perfis profesionais. Soy técnico superior en transporte y logística y en comercio internacional. Eu acabo de acabar a titulación en mecatrónica industrial. He estado en muchas tiendas de firma y aquí, bueno, pues estoy buscando atención al cliente. Dentro do Programa Integrado de Emprego temos três itinerários diferentes, que um deles é logística, o outro é comércio e o outro agroflorestal. Os entrevistados destacan a posibilidade de poder contactar directamente coas empresas. Pues bien, bien, porque te informan un poco de, pues, de las vacantes que tienen. Muy atento, te paran a explicarse todo lo que hace falta, si tienes preguntas no se paran contigo, y la verdad que muy, muy bien. A celebración foi un éxito e o número de asistentes superou as expectativas. Tanto as empresas como os traballadores quedaron contentos do trato recibido pola outra parte. Agora só queda que as empresas seleccionen os candidatos que necesiten, aumentando así a contratación.